Hombre, anécdotas, a do fútbol tamén, o Antolín e o Delfín eu a Canda a ver o fútbol, né? Hai que ter valor, desde aquí, xogaba o Madrid con o Inter de Milán, non se me olvida. E dixo o Antolín xa estaba fora, pero viñeran eran por Navidades ou así. Dixo, hoxe xogou o Madrid, aquí non hai televisión, podíamos ir ali á venta da Canda. Nos estábamos deseando, eu quizás nunca viera un partido por televisión, claro, ando iba a ver, aquí non se vía. Arrancamos, metimos unhas cuantas chourizas nunha bolsa, e por aí para arriba, por Rebordelo, por Valdecabritos, ao Marabón, e despois baixando por aquel monte, xusto á frente que había, decían a venta da Canda, non sei como se chama. Claro, realmente non era tan longe. Non era moi longe, pero estaba chuvinando, e ao monte. Chegamos ali, bueno, rapidamente, porque claro, íbamos casi correndo. Chegamos ali, non había luz eléctrica. Claro, se non hai luz eléctrica, a televisión non funciona. Ai, mega, ahora sí que nos matou. E non sei por onde apareceu un cacho autocar daqueles vello, que le decían misto, que levaba a metade xente e a metade ganado, cando iban ao mercado ou así. E dixo, bueno, 10 pesetas, daqui a Agudiña, ida e a volta. O que queira subir, bueno, non éramos solo nós, había así de xente, porque entón non había televisión nas casas. O changallo aquel a tope de xente, nos estribos, no alto, que levaba pas maletas, en todos os sitios. Eu non sei se non íbamos máis de 50, e tería 20 plazas. Pois chegamos a Agudiña, xa empecera o partido. O bar así, velo desde un rincón instalado Quinto Pino. Acordome tamén que estábamos así nunha xogada, non sei que xogada foi, parecía que fora gol, pero dos italianos, era o Inter e o Madrid. E un que estaba ali ao lado dixo, gol! E o Antolín que estaba ali dixo, que gol, nin que carallo, zas! Meteu-lhe un par de puñetazos así dun lado do cuadrillo. O home empezou a cambiar de sitio e marchou para a outra esquina. Non o conocíamos, asustouse, claro. E ríese, todo o mundo ríe. Pois despois volvimos ali, drougonos á venta, comimos os chourizos, bebimos viño, estuvemos ali meténdonos coa moza que había ali, e outra vez, alá para as 12 da noite, ala por aí, por esos montes. Que cabeciñas, chiquillo. A mí facíame ilusión, porque nunca o vira, sabes? E facíame ilusión. Que anécdotas, tío. Ves, pues, con esa non contábamos. Ves? Pois sí. Despois xa fomos máis veces, pero xa éramos máis finos. Íbamos no coche do Alipio. Tu si te acordas que tiña un Land Rover? Sí. Os asientos así polos lados. Sí, de cara para os outros. Aí xa éramos máis modernos. Claro, a mellor tiña 6 ou 7 plazas e íamos 14 ou 15, pero bueno, non tiñas que ir andando. Claro. Esa final, despois, esta era semifinal, esa final fomos a Vilanova, xa co Alipio. Xa a cousa cambiou. O sea que era a Copa de Europa. Sí. O ano 1965. Sí. E ainda se queres, ainda te digo os xogadores que xogaron. Todos, un por un.